que tal, como están? Benvidos ao tempo da entrevista, ao tempo do Estelae. Oxe recibimos a Antolín Sánchez Presedo, deputado do PSOE no Parlamento Europeo. Señor Sánchez Presedo, moitísimas grazas por estar oxe connosco. Había tempo que non viña, pero benvido unha vez máis a Correo Televisión. Gracias por invitarme, un placer estar con Bueno, imos empezar, imos falar da Europa, por suposto, pero imos empezar por un tema do día, tema da semana aquí en Galicia, esa comisión de investigación creada no Parlamento para saber que pasou nas desaparecidas caixas de, de aforros. Eh, hoxe compareceron os ex directivos de Caixa Galicia e de Caixa Nova. Eh, falta moita documentación a que se lle pediu a Comisión Europea, a Comisión Nacional do Mercado de Valores, o Banco de España, a propia Nova Galicia Banco, si sí, está a documentación da xunta, pero parte dela é de, de carácter segredo. Vostede cree que vai servir para algo esta comisión de investigación Bueno, creo que puede ser positiva. En muchos países europeos hay comisiones sobre funcionamiento del sistema bancario. Aquí sabemos que as queixas de aforro fallaron cos contribuintes, hai 9.000 millóns de euros de axudas que recibiron porque tiñan unha descompensación nos seus balances. Sabemos que fallaron cos seus clientes porque se produciron procesos de venta de preferentes sin información suficiente, se están corresindo, pero fallaron cos seus clientes. Fallaron coa sociedade galega porque non repartían dividendos, pero facían unha obra social e esta obra social pois non vai a existir no futuro. Fallaron cos seus traballadores porque teñen que facer un proceso de reestructuración moi importante e moi doloroso, que ademais agrava polo proceso de que se xan as dúas caixas no mesmo territorio as que teñan que facelo, e polo tanto, a mí me parece lexítimo que os ciudadanos pois, queran saber o que ocurriu, que se xan responsabilidades e que se organiza unha comisión de investigación. O único que teño que decir pola miña experiencia, nos estamos agora negociando co Banco Central Europeo, o control democrático do Parlamento Europeo, e que unha cosa é unha investigación e outra cosa é un proceso inquisitorial. Hai que ter acceso a información, o que non significa ter acceso a todo tipo de documentación, porque hai documentación cuña divulgación nun determinado momento pode ser perjudicial para as entidades, e hai que reservar tamén os intereses dos aforradores, das familias e das empresas, e, polo tanto, que se debe tratar é de buscar solucións e non de crear problemas. E creo que debería actuarse con responsabilidade, pero tamén con decisión e con ambición, porque os danos foron enormes e eu creo que é importante que se xixen as responsabilidades pertinentes e que tamén no futuro se llegue estudiando. As universidades debían patrocinar doctoraos para que se estudie o que aquí pasou, para que se fale dos sistemas de retribución e se trate no futuro de evitar cosas como as que sucederon. Vostede, houve fallos de, na xestión, eh, pero houve tamén fallos na supervisión. Houve fallos eh, de todo tipo, é dicir, eu creo que non podemos eh, simplemente situálos nun punto. Houve fallos de xestión claramente, eh, unha asunción de, de riscos eh, excesiva, unhos graves desequilibrios, houve eh, fallos de gobernanza, creo que o sistema de gobernanza das caixas demostrou que tiña grandes erros e fallos de control, Sin duda alguna, houbo fallos no sistema de tutela por parte da Comunidade Autónoma e tamén de supervisión, eh, pero evidentemente os que teñen máis responsabilidade son os que tomaban as decisións fundamentais e as tomaban fundamentalmente eh, sin ter unhas estructuras de control efectivas e, polo tanto, deberían ter todavía máis responsabilidade e a mí me parece razonable que rendan contas. Directivos que eh, percibían remuneracións eh, desproporcionadas e logo vemos tamén indemnizacións eh, escandalosas, non? A ollos dos cidadanes, non? non? Non sei se tamén aos seus ollos. Sí, vamos, foi o primeiro en denunciálo en Galicia, dicindo que estas eh, retribucións non se correspondían cos criterios de retribución que no Parlamento Europeo existían para as entidades financieras, porque exixen que exista unha relación entre a retribución e os resultados. E cando os resultados son tan desastrosos e había que facer tantos axustes e estaban tantos postos de traballo comprometidos, a mí parecía que un era un escándalo intolerable que se existieran estes premios e estas retribucións que non teñen ningún sentido e que probablemente son como consecuencia que durante moitos anos tivemos unha cultura na que non fomos capaces de por racionalidade e criterios claros no sistema financiero e noutros sistemas. Hai que pedirlles responsabilidades, xa que logo, de que tipo? Bueno, pois pues, eh no Parlamento creo que eh fundamentalmente se trata de, a, de identificar, poder un diagnóstico sobre os problemas e tratar de identificar as medidas de corrección, pero que responsabilidades poden ir máis alá que as institucionais. E a mí me parece que cando existen uns danos tan grandes sobre a economía do país, pois pues, todas as institucións teñen que actuar, tamén a justicia. o mesmo que hay, cando hai un accidente de tráfico, pois pues a túa xusticia pues a mí me parece que aquí se se debe actuar e se debe actuar para que os cidadáns sepan que que neste país existe responsabilidade, porque si non existe responsabilidade no futuro se pode volver a mesma senda. Responsabilidades penais responsabilidade pues, de todo tipo, as que pode haber lugar, non estou predeterminando, pero si me parece que a investigación, cando se producen acontecimentos desta naturaleza, a investigación é obligada desde o primeiro momento. Antes falaba do carácter confidencial de, de, da documentación que se manexa nunha comisión deste deste tipo, que lle parece que Beiras dixera que o seu grupo non se sente obrigado a guardar o secretos sobre esa documentación? Bueno, creo que a información confidencial, eh, unhas dos requisitos fundamentais para recibir información confidencial e que non se divulgue. Por unha cosa é o control democrático, que si é necesario, pero outra cosa é eh, fazer daño ao sistema de supervisión, que pode quebrar os principios de, de confianza, ou incluso daño ás entidades. Hai determinada información que, se si se divulga, pues, por exemplo, procesos de, de venta de activos ou prazos, pues, eh, pode perjudicar ás entidades. E ese tipo de información creo que debe salvaguardarse e os políticos deben ter responsabilidade e axudar a solucionar os problemas e, e non a complicálos. O sea, creo que é un problema de competencia e responsabilidade política. Da sensación de que os cidadáns están, así entre aspas, enfadados eh, con Europa, que non comprende moitas decisións que se toman, moitas en relación, pois, pues, por exemplo, con as entidades bancarias. Non sei se vostede percibe tamén ese descontento. Me creo que os cidadáns están descontentos porque están padecendo unha crisis sin precedentes. En España, por exemplo, e Galicia é unha das partes importantes, pois pues creo que hai que remontarse á Guerra Civil para que tuveramos sete trimestres de caída de actividade económica. Os niveis de emprego de desemprego parece que, que non teñen freno e, polo tanto, a mí parece moi razonable que os cidadáns eh, estén eh, moi descontentos eh, con esta situación. Pero, paradoxicamente, no momento en que existe máis desapego da política, é o momento en que se necesita máis política, unha política máis necesaria. E eu creo que se necesita unha renovación política pero a renovación política debe ser a renovación correcta. Non podemos tirar pola borda as cousas boas que fixemos. Por exemplo, eu creo que a transición democrática foi un gran acerto deste país, que a estabilidade política e a gobernanza é un dos principais activos que nos tuvemos e que, desde o meu punto de vista, a renovación non consiste en ter partidos pequenos, ir responsables sino que a renovación consiste eh, en ter grandes partidos pero moi abertos aos problemas e con capacidad de dar respostas creo que os grandes partidos deben reflexionar moi profundamente sobre o que ocurriu e que deben ser capaces de dar respostas aos problemas materiais dos ciudadanos e por aí está a renovación pero non en que a crisis económica se poda engadir unha crise de carácter político Falando do que perciben os cidadáns O que crea xente que hai, por exemplo, cartos Para rescatar os bancos, pero logo non hai cartos Para solucionar problemas como, por exemplo, das preferentes ¿no? Sobre o que me gustaría pedir yo opinión Bueno, eh, si, sí, eu creo que estou de acordo Porque hai unha visión moi simplista do sistema financiero O sistema financiero, no fondo, están os bancos que reciben diñeiro dos aforradores e a, a través do crédito conducen ás empresas, entre familias e empresas, e por lo tanto en moitas ocasións se pensa que recapitalizar os bancos pois pues, é suficiente, pero hai que recapitalizar os bancos, fortalecer a súa solvencia porque son os, eh, as persoas que dan préstamos, pero tamén hai que fortalecer a solvencia das persoas que que os reciben e polo por lo tanto en moitas ocasións se si non se actúa nesta dirección, pois pues, é insuficiente o proceso de recapitalización e e ademais é injusto porque é necesario pois, eh, ter en conta as necesidades eh, eh, dos bancos, pero ao mesmo tempo é necesario ter en conta as necesidades das familias e das empresas. No tema das preferentes, pois, eh, é indudable que existiron procesos de comercialización irregular e eu sempre considerei que as vítimas destes procesos non podían ser tratados como preferentistas, sino que tiñan que ser repostos a súa situación inicial, cando non eran preferentistas e que, polo tanto, non se deben aplicar eh, eh, os requisitos de asunción de riscos que, que existen para os preferentistas, porque os preferentistas que os compraron dunha forma consciente sí deben asumir os riscos e Europa así o establece pero as persoas que foron engañadas, a inmensa maioría, non pero a maioria, des, non, creo, pensamos, estas persoas non, non se pode pedir que asuman estos riscos e polo tanto eu presentei no Parlamento Galego, bueno, perdón, no Parlamento Europeo unha resolución neste sentido e teño a satisfacción de que foi apoiada e creo que vai a ser unha boa referencia para que as persoas víctimas destes procesos pois, poden prosperar as súas reclamacións e que por parte do goberno de España se dé unha resposta satisfactoria. Uh -huh. Estes días estamos a escoitar dende o goberno, pois o presidente, o goberno español, o presidente Rajoy, os diferentes membros do seu executivo, pois con esa mensaxe de que estamos no principio do final da crise, España está no prólogo da, da, recuperación económica, pois tamén mm, ve brotes verdes. Ainda que é unha expresión que agora non queremos utilizar, pero... Bueno, francamente, eu creo que o primeiro ano do goberno Rajoy foi un ano desastroso. E eu digo basicamente polo seguinte, ele conocía perfectamente a situación deste país, cando a novas eleccións, eh, pois decidiu disimular, crear unha certa desconfianza sobre as contas públicas de España, que creo que non foron positivas. En segundo lugar, tardou moitos meses en presentar os presupostos. Eh, eu sempre digo que Margaret Thatcher, cando ganou as eleccións no Reino Unido, a semana seguinte tira un presuposto riba da mesa. E uh -huh. ele tratou varios meses transmitindo a sensación de que non era consciente da situación de necesidad do país, a pesar de que pediron as eleccións anticipadas. Logo, cando se plantexaron os problemas do sector financiero, pois pues, o propio presidente do Banco Central Europeo dixo que España manexara ese tema eh, da peor das formas posibles. E todo isto conduciu a que fai un ano aproximadamente, pois tuveramos a prima de risco máis alta da nosa historia. Uh -huh. Creo que Europa nese momento prestou unha importante axuda, porque por unha parte prestou asistencia financiera e por outra parte o Banco Central Europeo pois, pues, eh, lanzou un programa que podía dar axuda ao goberno do Estado e creo que iso foi o que contribuiu a que esta situación se encarrilase. Creo que as tensións se disminuíron en gran medida como consecuencia da iniciativa europea, pero nos pensamos que Europa todavía ten que facer máis. Pero se eh, si queremos que Europa faga máis, nós eh, nos aquí tamén temos que actuar con responsabilidade e con unidade para que en Europa existe esa posibilidade de un compromiso europeo polo crecimento, un compromiso por que dar a España eh, fondos anticíclicos que axuden a superar os problemas, pero a miña valoración é que esta é unha crisis moi profunda, que vai a necesitar tempo facelo, que necesitamos unha gran responsabilidade e reformas para facelo e que iso solamente podremos facelo se si existe un pacto social que asegure que existirá un reparto xuxo toda a crisis e, polo tanto, facemos as reformas con cohesión. Pero se si me pregunta a longo plazo, creo que eu son optimista se si facemos o que hai que facer, moi optimista. Pero aínda queda moito. Pois queda tempo para superar a crisis, pero tamén creo que estamos a punto de tocar fondo. Poderíamos conseguilo fai algún tempo máis, pero estamos a punto de tocar fondo, pero a partir de aí, pois a, a, a aceleración coa que se poda eh, salir eh, da crisis vai a depender do acerto e da capacidade que teñamos de facer eh, as reformas que hai que fazer, fundamentalmente unha reforma do sistema financiero, normalización de crédito, temos que conseguir millonar a competitividade dos nosos sectores produtivos eh, e temos que fazer máis eficiente o sector público, isto temos que facelo, e ao mesmo tempo pois, preservando os servicios fundamentais e o estado de bienestar. Mm. Hay pacto Rajoy, Rubalcaba, con vistas a ese importantísimo Consello Europeo da semana que ven, supoño que isto lle parece positivísimo, non? A mí me parece importante porque eh, eh o sistema de goberno en Europa eh, son partidos eh, distintos, eh, distintos estados, e se en Europa se pide unha resposta común frente aos nosos problemas, pois nos debemos eh, ser capaces de demostrar que tamén aquí eh, podemos alcanzar compromisos en común, porque, en outro caso, a resposta europea se pode malograr. Por iso, e iso, ademais, fortalece moito a posición de España. Estamos nunha situación de, de e, polo tanto, non queremos que se deteriore a economía, é necesario recuperar o crédito, é necesario traballar polo paro juvenil, é necesario propiciar que as pequenas e medianas empresas conten con financiación para as súas actividades, e, polo tanto, me parece moi positivo que exista un acordo, porque creo que a imensa maioria deste país o que quere é salir adiante e o que quere é que os partidos solucionen os problemas. E creo que non se trata de ganar as portadas dos periódicos, como en moitas ocasións pasa en Galicia, o que se trata de resolver os problemas da xente. Uh -huh. A este acordo europeo deberían seguirlle acordos noutras cuestións máis domésticas? Sin dúda alguna, creo que esa, ese compromiso de acordo é positivo e iso non significa que cada partido perde nin os seus principios, nin as súas políticas, se non é capaz de buscar un terreno de entendimento. Durante a transición democrática fomos capaces de ponernos de acordo nas normas eh, democráticas de convivencia. Creo que a transición foi un gran éxito e despertou a admiración de España en todo o mundo. Creo que agora temos que hacer outro tipo de transición, é unha transición económica, unha transición a, hacia unha economía sostible e unha transición que, sin dúda alguna, vai a requerir un, un esforzo porque significa que moitas cousas teñen que cambiar e temos que ser capaces que sentar as bases desa transición económica para que os nosos cidadanos ganen o futuro e iso é o máis importante. Por lo tanto, creo que temos que cambiar o chip Esta é unha crisis moi profunda e os partidos temos que asumir a responsabilidade de que temos que dar respostas á sociedade e, polo tanto, deixar de mirar para nós e mirar máis como podemos resolver os grandes problemas de sempre, que en este momento é crecimento, emprego e estado de benestar. Tamén en Galicia debería haber acordos, porque fará de entendimento, aquí na política galega parece que non hai demasiado. Sí, lamentablemente en Galicia non existe un clima de acordo. Vostede segue a política galega, non? Imagino que está bueno, pendente. A, eu sigo as Na medida das posibilidades. Eh, a, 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 sigo. Non fago un seguimento de, de detalle, pero sigo as cousas que me parecen máis relevantes. Eh, sí, creo que voto en falta eh, unha, unha capacidade de, de acordo eh, de entendimento, pero iso se, se consigue, en primer lugar, con transparencia. En moitas ocasións non hai transparencia por parte do goberno. Eh, por exemplo, se estuve de viabilidade que que neste momento o goberno pois, pues, non o divulga non para proteger intereses públicos, non para protegerse a sí mismo, o que afecta a calidad democrática, hai que ter transparencia, hai que ter un espírito de unidade, e iso exixe... Eh, si pois non ser sectario eh, e creo que hai actitudes neste momento de sectarismo pero eh, por parte por todas as partes e creo que deben, deben abandonarse e logo pois, buscar solucións reais para, para o conxunto do país e eu creo que en moitas ocasións hai demasiado tacticismo e pouco compromiso real gustalle as sesións así tan tensas no Parlamento que estamos a vivir, así sesións de algarada, con moitas interrupcións, eh, suspensión de pleno, a expulsión de algún deputado, iso que lle parece? Ah, eu prefiro, as sesións do Parlamento Europeo son seguramente máis aburridas, pero máis efectivas, porque aquí o que se trata, como decía antes, non é de ganar as portadas dos periódicos, sino ser eficaces de solucionar os problemas, e eu creo que a xente que quere transformar este país non pode conformarse coa política de sextos, sino que o que quere que cambien eh, a situación e se resolvan os problemas, e aí os sextos non poden non poden suplantar a necesidade de alternativas políticas efectivas. Eu creo que toda esa gran demanda de cambio que existe no noso país ten que traducirse en políticas efectivas e responsables e iso que os cidadãos esperan de nós. Hai unha pequena minoría que se pode divertir co teatro político, pero a imensa maioría o que quere é seriedade e respostas. E como ve a Pachi Vázquez como líder da oposición, ainda que Beiras roube moitas veces seu protagonismo, o protagonismo, ou case sempre? Bueno, eu sempre digo que eu aprecio moito a Pachi Vázquez, teño un gran respeto, un amigo entrañable, creo que ele asumiu as súas responsabilidades en uns momentos moi difíciles. Ele realizou un gran traballo recorrendo toda Galicia, empapándose dos seus problemas. Desde o meu punto de vista, realizou unha boa campaña e eu creo que se lle debe respeto, se lle debe aprecio e o Partido Socialista o que debería neste momento é realizar un debate de carácter político e non un debate tan personalista como estamos realizando. Vostede foi secretario de Xeraldo PSDG PSOE, coñece ben por tanto o partido, é tan difícil de dirixir como parece? É que en moitas ocasións nos partidos hai a tentación de actuar reactivamente. Non? É dicir, por exemplo, se se produce un asesinato e o día seguinte eh que provocan unha gran conmoción e se plantea un referéndum que a xente sobre a pena de morte, a xente podía en quente, quente pois, pues, igual cando un partido perde unhas eleccións, en lugar de manterse en calma e a continuación reaccionar é o que decían os, os jesuitas en, en términos de tribulación non facer mudanza, pois pues eu creo que o partido cando recibe un revés electoral, o que debe facer é manter a calma. Segundo lugar, asumir colectivamente todas as responsabilidades. Sempre se trata de facer esta política ritual de sacrificios, e eu creo que non, hai que ser máis maduros e hai que ir ao fondo dos problemas. E tratar de saber que a sociedade galega comparte esencialmente os valores do socialismo democrático. Cando se pregunta a sociedade Galega onde se sitúa, son esos valores do socialismo democrático, pero probablemente esa semente do socialismo democrático non produzo suficiente froito porque as nosas políticas non son o terreo en que esos valores eh, poidan frutificar. Por lo tanto, o que debemos facer é pensar nas políticas que tipo de políticas podemos favorecer aos galegos para solucionar os súas problemas. Eu creo que con nosos valores e con mellores políticas, xendo alguna todo será máis fácil, pero se todo se reduce a nomes, eu creo que estamos simplemente pensando que un problema de escaparate, e eu creo que hai que ir a raíz dos problemas, e por eso moitas ocasións me preocupa que temos eh, xa moitos candidatos, pero eu estou esperando polas propostas estamos precisamente a voltas eh, co das primarias non a ver que di o comité federal do PSOE que se reúne en xullo a ver se dá o sí ou o non vostede que cree vostede primeiro é partidario de primarias para elixir o secretario xeral do partido e que cree que pode pasar o que vai pasar Mira, para ser sincero eu son partidario de sistemas democráticos eh, creo que o sistema primario nos vai a conducir a un sistema presidencialista a mí me gusta máis as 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 direccións colexiadas Eh creo que todos os militantes do partido poden votar e elixir un congreso como se fixo habitualmente, isto vai a plantear problemas entre por unha parte se elixe eh o secretario xeral, por outra los congresos establecen as políticas, eso va a coincidir, non vai a coincidir, antes todo estaba máis articulado e a min as primarias cando me gustan é eh, cando é necesario para elixir representantes institucionais, máis que de partido, non? Eu aí estou de acordo coas primarias, incluso aberto aos cidadáns. O que ocorre que eh nos partidos eh que contan con liderazcos normalmente a veces non son necesarias, non? porque o liderazgo é tan forte que pode parecer casi un proceso de simulación. Non, non é o caso. Pero bueno, eu, no, eu o que digo é que a mí me vale un sistema democrático, un congreso? os meus compañeros, exacto, os meus compañeiros están nese tema das primarias, e creo que é un tempo que estamos perdendo en falar moito de nós e que debíamos aproveitar máis para falar os temas da xente, pero son moi respetuoso e, desde logo, non vou interferir en estes temas orgánicos, porque eh, a mí me no preocupación son máis políticas que orgánicas. Bueno, pero sobre este asunto unha última cuestión. Non imagino que non me dirá o nome do seu favorito ou ou ten alguén ou ve alguén que poida ser o próximo líder do PSD a PSOE? Eu creo que dentro do Partido Socialista hai persoas de moita talla que poden ser o, o noso secretario xeral e, bueno, eu creo que non debo eu tratar nin neste momento de marcar o debate, pero estou convencido de que se facemos un exercicio sereno podemos ter unha boa solución, pero o máis importante non é solamente leir un secretario xeral, senón crear un clima para que poda traballar coa cooperación de todos. E creo que se si iso fora posible, sería moi positivo. E falando do PSOE, como veo o partido, no que tamén pois, andamos a botas tamén cas primarias e con buscarlle a sucesora a Rubalcaba, que parece que, non sei se somos os xornalistas ou os propios socialistas, os pois que estamos empeñados niso, non? Bueno, o Partido Socialista sale do goberno nunha crisis económica é moi profunda e está facendo un exercicio de serenidade para establecer as bases do que debe ser o proxecto socialista do futuro. A mí me parece razonable e creo que Rubalcaba é un político competente e responsable e, e, e debe contar que, desde o meu punto de vista, con un marxen de confianza para dirixir ese proceso pero será a continuación o partido, o que no seu momento tome as decisións e asuma as riendas. Todos sabemos que o futuro do socialismo democrático do século XXI ten que ser moi distinto do que foi a última etapa do século XX, pero se trata de eso precisamente. outro día estaba con un compañeiro comunista que me decía, "Nos defendemos o socialismo dos anos 70", decía, que nós non podemos defender o socialismo dos anos 70 porque estamos nun mundo global con novas tecnoloxías, con países emerxentes, cunha situación demográfica totalmente distinta, necesitamos novas políticas. E iso o que temos que facer nós, buscar cales son as novas políticas e desde logo asegurar aos nosos cidadáns que aprendimos das carencias das antiguas políticas, que sabemos que as maiores responsabilidades están precisamente polos que consideraban que o mercado ten todas as solucións e que o que debemos facer é dar boas respostas, pero eh, eu sempre digo que como Cervantes, non? Cervantes escribiu no, o, o Quixote e o Quixote combatía contra moinhos de vento en base aos libros de cabalerías, non? E non no, no debemos combatir con moinhos de vento, ni con xeros recetarios fracasados do comunismo nin da esquerda dogmática. Nos temos que ser capaces de mirar cara ao futuro interpretar que cal é asociado ao século XXI, cal debe ser o proxecto global para unha sociedade distinta no século XXI e traballar para hacer o posible aquí, en Galicia, en España e en Europa. Falemos de pesca. Levou o seu tempo, pero por fin mm. houve reforma da política pesqueira común. Vosted de que destacaría entre as novidades? É boa para Desde o meu punto de vista, eh, a orientación da política pesqueira vai cara a sostibilidade. E entón, un país como Galicia, que é a principal potencia pesqueira en Europa, pois pues esa sostenibilidade eh, que asegura que a pesca pode ter un futuro. O que ocorre que, en moitas ocasións, pues, pois, os intereses eh, de algúns pois, pues, exixen eh, facer reformas e a todo mundo lle costa cambiar as súas prácticas. Pero, polo tanto, tratar de que os recursos teñan o rendimento máximo sostible a mí me parece razonable. Segundo lugar, evitar que 25% das capturas se tiren pola borda, que son os descartes, a mí me parece razonable establecer planes plurianuais tamén me parece razonable de xestión dos recursos para conseguilo e unha política máis próxima de regionalización que se chama aos problemas da pesca me parece razonable e esas son orientacións. Me gustaría ir máis, máis lonxe. A mí me gustaría por exemplo, que elimináramos o principio de estabilidade relativa, que é un corsé todavía para a política pesqueira, ante o tratamento dos descartes se pode modificar algo, e me gustaría que existiera un auténtico mercado interior na pesca e que os nosos operadores, as nosas empresas pesqueiras, puderan comprar outras empresas e, e que a Europa non estuvera tan fragmentada. Neso hai máis elementos de flexibilidade, pero todavía non é satisfactorio. Pero o balance global é, creo que, é razonablemente positivo, ainda que desde o meu punto de vista todo vai a depender tamén de, de como se implemente eh, e dos elementos de control. Pero eu como galego, a comunidade comprometida coa pesca, creo que, que existan peixes, eh, é moi importante, e que se atue con transparencia, e que se atue con diálogo e con control. É importante, e a xente xa área da pesca sabe que se é a dirección, e o resto é simplemente ir a ninguna parte. Para monos iso da estabilidade relativa, iso refírese ás cotas? Supón, a a non? estabilidade relativa significa que a cada país se lle daban unhas cotas e, a veces, de determinadas especies. Entón, un botaba redes e, se normalmente tiña especie de rapi e viña outros, outros eh, peixes, tiña que, tirar, pues, tirar, que tiralos. Claro. E entón agora o que se trata é de poder aproveitar máis o esforzo da pesca, non perder capturas, simplemente polo sistema de cotas, porque os peixes non veñen ás redes según as cotas. Uh -huh. E entón o que se trata é de aceptar esa realidade, esa prohibición de descarte nos debe conducir a ir modificando ese principio de estabilidade relativa, establecendo as posibilidades de capturas recoñecidas e as outras capturas, pois pues, establecendo algúns criterios de conversión e eso sin duda alguna, eu creo que vai a ser positivo para todos. E e chegaremos algún día a ver a a, a nosa cota pesqueira aumentada. Pois pues eu creo que sí. Ese eso debe facelo pero simplemente pola competitividade e pola profesionalidade da nosa industria. Hai que conseguirlo e Europa non pode poñer fronteiras precisamente a que eso se poda lograr, o mismo que ten, intenta facelo en todos os ámbitos de industria e da actividade económica, nós queremos que tamén a pesca. A pesca non pode ser unha excepción. E que vai pasar co protocolo de pesca con Mauritania, que se ten que modificar? Que lle interesaría a Galicia e que é difícil de conseguir? Pois, pues, sí, o protocolo de pesca, en principio, altera moito a situación que se viña realizando Mauritania. En primeiro lugar, porque excluía a pesca dos cefalópodos uh -huh. e porque establece unhas condicións máis um, duras, tanto a nivel técnico de, de zonas e e aproveitamento de recursos, como desde o punto de vista económico, as compensacións que se teñen que realizar as autoridades mauritanas. Non sei moi caro, non? Efectivamente, o que se está tratando é de buscar solucións. No tema dos cefalópodos, en Mauritania é un país que desde fai moito tempo pues, leva anunciando que quere aproveitar en exclusiva os cefalópodos e de acordo coas normas internacionais ten dereito a aproveitar os seus propios recursos e solamente o resto dos países poden plantexarse acordos nos temas excedentarios. Pero aí o problema que se plantexa é que se se excluye aos galegos por falta de recursos é difícil explicar que existan aproveitamentos privados froito de acordos privados, por exemplo, con chinos, etc. Entón, nos, o que somos é moi respetuosos coas decisións das autoridades mauritanas. Mauritania é unha zona moi sensible. Neste momento, hai unha gran zona de inestabilidade que vai desde Mauritania hasta Somalia. Non queremos que eran tensións e problemas, pero si sí queremos que se aborden os problemas de ser, con seriedade que a aplicación destes acordos se xa con gradualismo, que se con transparencia, e que se haga con justicia, e a nos nos gustaría que que este apoio que estamos prestando a Mauritania para evaluar os recursos que ten, poden pues esas campañas experimentais poden pu partir para os nosos barcos e iso permitiría que pudera seguir faenando. E o que se está falando, e hasta o último momento imos a tratar de traballar nesa dirección e estamos tamén pendentes de coñecer o documento sobre as rías galegas, sobre a contaminación das nosas rías, logo da visita dos eurodeputados sí. de, de comezos de ano, pero non acaba de haber consenso. Sí, Cal é o problema? A ver. Eu, eu, eu non vexo tanto problema, porque eu me reunín con dúas partes e, e a verdad que estou bastante de acordo coas as dúas partes é decir, que creo que non están tan eh, agonxadas entón. Eh, exactamente, creo que máis que están de espaldas que non que digan cosas moi diferentes ¿no? eh, aí hai un problema porque formalmente En esta en esta delegación había unha serie de preguntas que se tramitaran que querías que había que responder e había unha serie de preguntas que se recibiu os peticionarios de, de esas cuestións máis por cortesía eh, aproveitando a nosa presencia que porque foran xa o xeto dun tratamento na comisión non? e entón algúns son ríxidos e consideran que temas que afectan a contaminación das augas da ría de Ferrol todavía non foran abordadas na comisión e non deberan formar parte do informe pero eu creo que non Estos debemos son ser... tonterías, non? Exacto, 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 os sea, cidadanes están esperando de nós que digamos a realidade, que digamos o que pasa e que demos solución aos seus problemas, e eu confío que en 15 días pois, existirá unha resolución. E eu vou apoiar. E seguramente, se son propostas distintas, é probable que... que aprobe as propostas que se sean compatibles eh, e, por polo tanto, o, a miña vontade é ter un espírito integrador e tratar todo o que poda favorecer a Galicia pois pues, respaldar no Parlamento Europeo. E que debería decir ese documento, en esencia, así, es, si, brevemente? Básicamente, debe realizar un diagnóstico da situación, das cuestións que están pendentes, facer un chamamento ás autoridades para, para resolvelas. no tema das augas que se cumplan as directivas co retraso que existe na actualidade e ao mesmo tempo desde o punto de vista europeo, pois pues, falar pola disponibilidade dos fondos europeos para que estes problemas podan abordarse. Eu creo que son as cuestións que podemos facer e que deben facer. A última, porque non teño máis tempo, que vai pasar co tax lease? o sector naval, Bueno, o sector naval é básico para para Galicia, para España tamén. Hai casi 90.000 familias que que tenen unha relación directa co sector naval. Eh, cando se abriu este procedimento, pues pois había moitos interrogantes. Os dos principales, desde o meu punto de vista, os anuncios sobre os dos principales pois, eh son positivos. A primeira é que eh, o vicepresidente da Comisión Joaquín Almunia dice que os hasteeiros non devolverán as axudas, o que me parece que é unha garantía e polo tanto non van a ver comprometida a súa situación financiera. A segunda anuncio que xa se produciu, que xa non é un anuncio, sino que responde a unha decisión, é que o régimen de tax-list para o futuro está aprobado pola comisión, polo tanto, eh, se pode actuar baixo del con plena confianza. É un régimen moi favorable para este tipo de actividades, no que pode oterse dos investimentos, unhos rendimentos moi, moi aceptables, e polo tanto, creo que o futuro está encarrilado. A partir de aí, pois pues dentro do expediente hai hai outros aspectos eh, que están relacionados e que desde meu punto de vista pois pues deben sentarse as bases para a súa solución e isto que eu espero que ocorra nunha decisión que eh Joaquín Almunia anunciou que que sería cercana cando eu lle preguntei e que creo que que debemos irnos de ese período de de agosto cando se interrumpa a actividade parlamentaria xa cunha decisión escrita. Mm. Pois pues a ver que pasa. Antes de deixalo marchar, que fai vostede no seu tempo libre, que xa imagino que non será moito, entre ir e vir e o, e o propio traballo, pois pues, o que fa a xente, o que fa a xente normal, estar un pouco coa familia, estar cos amigos, eh a veces un pouco de deporte cando fai bon tempo e bueno, ir ao cine en fin, as actividades normales dunha, dunha persoa normal, non teño eh, temas moi sofisticados eh, nos meus gustos. Tamén estar en Betanzos, supoño, non? Cando, Sobre todo eso. Cando pode. É onde mellor me atopo. <laughs> pois moitísimas grazas, Antolín Sánchez Presedo, por acompañarnos hoxe. Foi un prazer eh, para nós. Eh, collelo xa unha vez que, que nos cadra de telo en Compostela. Así que nada, esperamos que volva a xiña. Eh, moitísimas grazas. Grazas, Susana, un placer. Grazas a todos por seguir unha semana máis o Estela e volvemos dentro de sete días con un novo protagonista da actualidade.